Eu veño de enviar o pasado venres unha ou dúas cartas ás dúas ministras, a ministra de Facenda e a ministra de Economía e Transformación Digital, demandando unha modificación do Real Decreto 5/2021. Fundamentalmente, demandamos dúas cuestións. Como digo, eliminar a necesidade de que as axudas estean destinadas ao pago de débedas. É dicir, que soamente se exixa aos autónomos e as empresas ese descenso na caída do volume de operacións dun 30% entre o ano 19 e o ano 20. E tamén solicitamos que se eliminen uns criterios porcentuais que se establecen como tope da axuda no artigo 3.2 do Real Decreto, que son uns límites excesivamente farragosos e que, como digo, topan a cuantía máxima que pode percibir o autónomo ou a empresa. Galicia cree que é suficiente que a empresa ou o autónomo xustifique a súa afección durante a pandemia con esa caída de facturación, do mesmo xeito que fixemos no plan primeiro e no plan segundo que financiamos cos fondos autonómicos. Creemos, polo tanto, que o Goberno central, vendo agora que efectivamente a experiencia é, como digo, que non hai solicitudes, e isto é unha experiencia non só nesta comunidade autónoma, senón nas restantes, pois con estes datos na man considerará rectificar e modificar o Real Decreto, porque estou segura de que o Goberno que pretende realmente é que as axudas cheguen aos autónomos e cheguen ás empresas e non que volten outra vez ao Ministerio, co cal esperamos de verdade unha resposta positiva, unha resposta rápida do Goberno para eliminar estas eivas no Real Decreto e que, polo tanto, as comunidades podamos realmente repartir o diñeiro. E, dende logo, falando xa dende o Goberno galego, queremos e esperamos que estes 234 millóns se queden en Galicia, se queden para os autónomos e para as empresas galegas. Yeah.